Fronte ás aplicacións de citas para móvil do que acabamos de falar, pois rexorden outros métodos máis tradicionais para procurar parella. É o caso das axencias matrimoniais na Coruña. Está Chus Purriños. En tempos de redes sociais, relacións virtuais e aplicacións de citas, hai quen continúa a recorrer a métodos máis tradicionais cando do que se trata é de coñecer a alguén para establecer unha relación de parella estable. A chamada xeración X e tamén millennials son as persoas que máis acoden a estas fórmulas alternativas. David é un dos psicólogos que forman parte do equipo de traballo de Lazos, unha axencia matrimonial que naceu en Galicia nos anos 80 do século pasado. Fala dun rexurdir da actividade. Aquí ven xente que está cansada de buscar algo diferente e atopar o que non é. Entón aquí sabes que a xente que ven buscando algo estable, algo serio, algo que lle dé tranquilidade, que non estés tan exposto en redes sociais tampouco. Unha tendencia que medra entre a chamada xeración X e que supera os 45 anos, pero tamén hai xente máis nova. De 30 e tantos hai uns cuantos, aquí en Galiza. Logo en Madrid creo que sí que hai xente máis nova. Por fin normalmente é máis maior, a partir de 40 e tantos, 50, pero hai un pouco de todo. A diferenza das aplicacións de citas, non hai cabida para os algoritmos. Son profesionais de psicoloxía que realizan entrevistas persoais e proporcionan asesoramento. Non funciona como un listado de persoas que te van a presentar, non. Nos entrevistamos a todo o mundo e buscamos persoas que queremos que van a coincidir ben. Se lles presentan, se caen ben, siguen vendose, pois se non outra persoa. E así ata cada o obxectivo que cada quen procura.